Señoras, señores, queridos amigos da Televisión de Galicia, un saludo cordial e moi boas noites de Viveiro. Estamos aquí en Viveiro no primeiro día grande, no primeiro día da Semana Santa de Viveiro. Por lo menos en no que se refire a día grande, ainda que a Semana Santa xa comezou o pasado domingo de Ramos e terá a súa explosión final o domingo de Pascua. Pero, digamos que os días grandes, xoves e venres santos, arrancan hoxe con dúas celebracións, con dúas procesións que imos a poder ver durante os seguintes minutos aquí cos equipos da Televisión de Galicia desplazados e convidados aquí a Viveiro. A procesión da Última Cea e a procesión do Prendemento. A primeira delas, precisamente, esta coa que os saudamos agora mesmo, a procesión da Última Cea, que é unha das que marcan esa convivencia entre alegría, suntuosidade, imaxinería popular, capacidade de conexión entre os habitantes de Viveiro, os veciños e os visitantes. En definitiva, un punto de partida esencial dun total de 15 procesións que integran esta espectacular Semana Santa que dende hai 2 anos está declarada de interese turístico internacional e que evidentemente reúne unha combinación moi conseguida de sentimentos, de fervor, de religiosidade e de arte. Esta procesión da Última Cena que imos a comentar, ademais con un amigo desta casa da Televisión de Galicia e por suposto un dos homes que máis leva traballando nos últimos anos, porque en cada nova edición a Semana Santa de Viveiro teña máis visitantes, máis agarimo, máis veciños, máis esplendor, máis suntuosidade e tamén máis religiosidade. Pepe Veiga, presidente da Xunta de Cofradías, antes de nada, gracias por estar aquí. Nada, a vosotros. Noraboa xa de entrada por ese traballo das últimas semanas, dos últimos meses, que comenzamos agora os visitantes, os veciños e os que están vendo a retransmisión polas pantallas da televisión de todos os galegos a ver sustancialmente como este traballo dos últimos meses ten aquí o seu esplendor e ten este resultado. Ademais, este ano que nos está acompañando magníficamente ben o tempo. Si, o tempo este ano acompaña, é verdad. Hoxe empeza un pouco que o forte da Semana Santa de Viveiro, coa procesión da Cea. A verdade que o Viveiro está abarrotado, esperemos que todo saia ben e que os traballamos todo o ano. Un traballo que vai de xeración en xeración, de cofradía en cofradía, un traballo constante que nos disfrutamos durante estos días, pero que ten lugar durante moitas horas de tarde, de noite, moito tempo robado ao soño, a outras ocupacións familiares, a outros tempos de ocio, para que logo todo resulte absolutamente impecable, todos ten o seu sitio, e estas 15 procesións integren todo este sentimento, fervor e, sobre todo, gusto exquisito que marca a Semana Santa de Viveiro. Si, a clave é a implicación da xente. Se non fora a implicación da xente de Viveiro, tanto nas directivas como nos cofrades, que somos máis de 3.000, un pueblo tan pequeno, sería imposible organizar semejante Semana Santa. Claro. Esta Semana Santa de Viveiro, que todos os anos a mí me chama moito a atención, porque me gusta por esa viveza, por ese realismo, por esa emoción que se nota nas rúas entre os veciños, os que estades aquí todo o ano, e os visitantes, os turistas. Hai como unha comunión. En outras Semanas Santas de outros lugares de España, digamos que son dous camiños que circulan en paralelo, pero aquí hai esa comunión, esa necesidade un pouco de que todos arriman o hombro e que todos se congratulan, non son meros espectadores desta Semana Santa. Non, xa, como xa comentaba, en Viveiro hai unha cousa, que a xente que ven aquí a Viveiro, que ten segunda vivienda, que ven aquí a Semana Santa, participa dela. Moita xente participa, vai en pasos, vai en filas, son cofrades, xente que non é de Viveiro e ven a Viveiro ao ano de Semana Santa, ven 4 días no mes de agosto, pero son cofrades e participan na Semana Santa como se fora de Viveiro. É clave, non é como moitas Semanas Santas grandes que van, dicías tú antes, velas. Aquí non, aquí participan dela, que é moi importante. Comentabas ti antes, cando a primeira hora desta mañá chegaban os compañeiros a montar toda a infraestructura técnica que permita que agora estemos disfrutando desta magnífica procesión, que pode triplicar tranquilamente o número de visitantes, o que o censo habitual de Viveiro ao longo de todo o ano durante estes 4 días grandes da celebración da Semana Santa, non? Si, eu
coido que ahora mismo en estas horas, ahora mismo, 8 da tarde dun Xoves Santo ou dun Viernes Santo, entre xente que está aquí de hotel e xente que ten segunda vivienda e xente que ven da Bisbarra, da Mariña e de Terrachá e incluso de outros puntos de Galicia e Asturias, sí, se pode tranquilamente triplicar a aprobación, sí. Esta procesión da última cea, que é a primeira que estamos hoxe vendo, pois acaba de sair ademais agora mesmo a igrexa de San Francisco, donde despois tamén rematará o seu percorrido, organizada pola Venerable Orden Terceira Franciscana, e como todos os anos, como todas as edicións, pois arrancando coa presencia desta banda Tau, que acostumbra abrir a procesión con estas músicas propias do desfile, claro. Sí. A Tau ten a súa música peculiar, é a banda así de tambores máis antigua agora de Viveiro, colleu un pouco o relevo do que foron os fechas navales que tocaron nos anos 50 e 60. Esta fundouse nos anos 77 na Orden Terceira e hoxe vai na súa procesión. Ainda que participa despois nas demais, prácticamente todas as Semana Santa, a banda propiamente é da Orden Terceira. Canta xente pode estar nesta banda aproximadamente? Son sobre 25. Sobre 25. É un pouco hoxe en día é un pouco a canteira do resto das bandas. Hoxe en día hai dúas bandas grandes de tambores aquí en Viveiro de cornetas e a maioría da xente que está nesas bandas saleu da banda Taos. E marcando ese paso entre marcial e ao mesmo tempo sentido para que a hora de levar as andas, pois todo o mundo teña moi claro cal é o ritmo que ten que levar, porque isto ten a súa técnica. Os que son profanos o mellor non o entenden demasiado, pero isto ten unha técnica, ten unhas peculiaridades especiais, é necesario ir en combinación perfecta con todo o equipo, ninguén pode fallar. É un traballo que aparentemente non pasa nada se se fai ben, pero que como un metapata pode ser unha auténtica hecatombe. Entón, é un traballo que exixe unha rigurosidade e ao mesmo tempo un oficio que supoño que se vai aprendendo de ano en ano. Claro, tú ves un paso a hombros como van ahora, se non van acompasados cos tambores, empezan os levadores de diante ou detrás a cruzarse, sería unha cosa horrible. Entonces é primordial levar o paso aos tambores. Os tambores están un pouco, aquí en Viveiro temos un tipo de ritmo de levar os pasos a hombros, sí que vai un pouco combinado co ritmo das bandas. É o ritmo da banda o tradicional de Viveiro que leva a Tau. Ahora que estás comentando isto, tamén me gustaría insistir en algo. Moita xente que nos está vendo esta noite, que mellor mañán Venres Santo, un día espléndido onde hai un montón de procesións interesantísimas, a cal máis atractiva que logo comentaremos, o mellor aproveita moita xente para chegarse a Viveiro. Tampouco me gustaría que a xente, nesos tempos mortos que hai entre procesión e procesión, deixaran de ver lugares como a igrexa de Santa María de Campo ou a de San Pedro de Viveiro, donde está tamén o xerme e o corazón desta Semana Santa, non? Sí, aquí hai dos centros neurálgicos, se pode dicir, na Semana Santa. Un San Francisco, que acolle 6 cofradías, e por Santa María, que acolle a cofradía do Rosario, que antiguamente tiña a súa sede no convento de Santo Domingo, que foi derribado tras a desamortización, e agora ten a sede en Santa María. Nesas dous iglesias, despois outra cofradía máis nova, ten a sede na Capilla da Misericordia. Se ustedes incorporan agora, acaban de sintonizar a Televisión de Galicia, recordolles que estamos en Viveiro, trasladándoles ou, polo menos, tratando de amosarlles o sentimento, a religiosidade e a pasión desta procesión da Última Cea, que este é o nome académico, pero para entendernos, coñecida popularmente pola procesión dos apóstoles, que todo hai que decirlo tamén. Sí. Aquí en Viveiro, cada paso, a maioría dos pasos teñen un nombre, un segundo nome, pode dicir. A Cea e os apóstoles, este que vemos agora, o Horto, cada un ten así un nombre peculiar. Sí. Estamos vendo ademais esta procesión que en alguna medida marca un pouco, como vos dicía antes, pois ese punto de arranque, ese punto de saída dunha Semana Santa donde é moi importante tamén a posibilidade que teñen os veciños e os visitantes de irse recoñecendo segundo van vendo os pasos procesionais. Hai tamén un certo componente de socialización a través da asistencia a estas procesións. Sí, que a xente, os veciños, os visitantes, normalmente, cando acuden as procesións de hoxe, Xoves Santo, de mañán, venres, tamén participan dunha certa colectividade. Hai un pouco ese punto de reunión, ese punto de encontro a través do disfrute ou ben
bueno, aquelas personas que teñen o espírito religioso ou aqueles que simplemente van por unha cuestión meramente artística, pois hai unha conexión entre eles, os que están traballando, os que estades aí sacando adiante a procesión, cos que van simplemente como visitantes. Hai un pouco esa comunión que podemos ver aquí nas rúas da cidade de Hoxe Santo Domingo. Podes comprobar que a xente que ven sí que un pouco participa da procesión, introduces na procesión e pouco hai unha simbiosis entre a xente que vai participando e a xente que está vendo, que é unha comunión entre eles que é moi bonita. Aí temos precisamente o paso que dá título a esta cea, obra de Juan de Sarmiento do ano 1808, un paso espléndido feito por Juan de Sarmiento, que era un artesá de San Cibrao, un carpinteiro de Ribeira, que é efectivamente. Sí, era carpinteiro de Ribeira, que eu penso que ele iniciouse facendo mascaros de proa, pero despois eu penso que ao final da súa vida que máis se centrou en imaxinería. Temos constancia de imaxinería dele, que en Viveiro hai moita del. A Terceira Orden ten tanto o Paso da Cea como a Verónica como o San Xoán. Tamén hai algunha imaxe na Capela da Misericordia, e despois estivemos investigando, hai moita imaxinería pola Mariña, incluso na zona de Asturias tamén hai imaxinería de Juan Sarmiento. Este paso é moi chamativo, é moi espectacular e ao mesmo tempo moi popular, porque conta a lenda, como sempre nas lendas, se non é vero, é ben trovado. Entón, parece ser que cada un dos apóstoles representaba a un dos pescadores de San Cibrao do seu momento, veciños, sí, claro, sí, coñecidos, xente incluso coa que tivera algunha que outra disputa, non? Sigue sendo unha tradición hoxe en día nos imaginarios, de facer rostros recoñecibles. Dicen que Juan Sarmiento fixo ao seu veciño de San Ciprián e representou en Xudas a un que non se levaba ben con el, ou que lle debía cartas, ou a lenda ou a historia conta así. Dicen que a primeira vez que saleu na rúa, en 1808, que os veciños de San Ciprián viñeron ao Viveiro a verse na cea, a recoñecerse aí. Hai algo que ahora nas imaxes de televisión non podemos comprobar con esa minuciosidade, pero cada un dos apóstoles leva o seu nome escrito na nuca e obedece, pois precisamente a un desos pescadores que ti comentabas. Eso é. Chama tamén moitísimo a atención o feito de que neste paso procesional, pois é un paso que podemos calificar como moi franciscano, porque os franciscanos precisamente foron os grandes impulsores, os grandes creadores da Semana Santa de Viveiro en ese momento. Sí, non se pode entender a Semana Santa sin os franciscanos. A Terceira Orden, que sigue mantendo un pouco a súa sobriedade e humildade franciscana, que era a súa maior ser a humildade, e conservan a procesión un pouco nese tipo humilde, nos ropaxes, sin ninguna grandiosidade, non meten nada que seña moi espectacular, porque quere seguir conservando todos os franciscanos, e nosotros estamos moi contentos que siga sendo así, claro. Para ser un poquinho máis exactos, franciscanos e dominicos, que son un pouco os que se reparten a orixe da Semana Santa de Viveiro. Sí, Viveiro fundouse no 1914 o convento de San Francisco, que está aquí ao carón onde están agora as imaxes, no sur do pobo fundouse anos despois o convento de dominicos. Eles empezaron a representar a Semana Santa. Por un lado, os franciscanos facían o que era un encontro e algún acto máis, e os dominicos o que é o desenclavo, que se mantén hasta hoxe en día. É moi interesante comprobar a dificultad pola estructura medieval das rúas de Viveiro, a dificultade que ten levar pasos como este, facer esos xiros, atravesar estas rúas como esta tan estreita que estamos vendo agora, a pericia e sobre todo o ensaio que require que todo isto estamos aí comprobando como prácticamente os apóstoles rozan algúns dos balcóns da rúa pola que estamos pasando. Se hai un mínimo fallo, que algún elevador se vai un pouco demais, o paso alarga un pouco demais, pode tocar tranquilamente nos balcóns, que iso tamén é moi peculiar, para a xente chama moita atención. Sí, non? A nivel de pasos destes grandes, xa como a Cea, os que veremos despois, polas calles prácticamente non pasan, están feitas santas a medida exacta como poden pasar, con 10 centímetros máis xa non pasarían polas calles. Por eso hai minutos comentaba eso, de que aquí se requiere unha pericia, se requiere esa capacidade de rigor por parte dos compañeiros e dos veciños que participan levando estas santas, para que todo resulte milimétricamente medido e non sucedan estas incidencias. O paso vais aportando ou alargando dependendo de por onde vai pasando a imaxe. Agora va a entrar na praza os elevadores
alargaran un pouco o prazo para darlle máis movimiento ao que anda, e ao chegar outra vez a caer a rúa Pastor Díaz volverán outra vez a cortar o paso para que a imaxe non chegue a tocar nas paredes. Aí temos precisamente ese detalle que nos ofrece o noso realizador, onde podemos ver o detalle milimétricamente traballado por Juan de Sarmiento a hora de retratar os rostros dos apóstoles para identificalos con esos veciños que, segundo a lenda, estaban os 12 veciños aí representados na fisionomía destes apóstoles, non? Sí, a verdade, os rostros son todos bastante diferentes, e vese, comprobase a cara de Xudas, vese que é unha cara de unha persona que igual o mellor tiña problemas cos cartos de mal xesto, ves a cara de San Xoán que vese que esa bonomía, non? Ten cara de bon, a verdade que fixo un paso moi completo. Eso se di sempre, segundo a tradición aquí en Viveiro, que cada unha das características dos 12 apóstoles correspondían a 12 veciños que son precisamente os que serviron de inspiración a Juan de Sarmiento no ano 1808 para facer esta cea, donde resalta aí nesa mesa o famoso pan dos apóstoles. Que é o pan dos apóstoles? Bueno, é un doce típico de aquí de Viveiro que vai bañado con azúcar por encima. É moi tradicional comelo aquí o Xoves Santo. A cena leva un pan, non é así como cabrito ou cordeiro, é figurado. É figurado, o pan non, o pan que este pan é real. O pan é real. E ao finalizar a procesión, todos os levadores, a xente que colabora ca Orden Terceira, levarán pedazo para a súa casa, a xente que o garda, a xente que o come, pero sí que é un pan real. A xente de Viveiro, da Mariña, de toda a provincia de Lugo, que ven habitualmente aquí a esta procesión, xa sabe sobradamente que este pan, durante os 4 días de Semana Santa, está disponible aquí nas pastelerías de Viveiro. O resto non o sabíamos, entón a primeira visita despois de aparcar o coche cando veñamos a Viveiro hai que levarse un destos pans, porque é un pan dulce ademais, non? Como decías, sí, un pan dulce non é moi seco, entón está rico. Xa te dicía, hoxe na fina de turismo, a todos os visitantes que se chegaban a Viveiro, que van a fina de turismo, pois tiñan a xentileza desde o Concello de a todos agarralo con un trozo de pan dos apóstoles. Ese pan que vostedes están vendo agora mesmo nesa mesa, auténtico e xenuíno, non evidentemente como o resto das representacións gastronómicas que están aí de xeito figurado. Estamos contándolles as interioridades desta Semana Santa en Viveiro, a emoción, un pouco ese momento de viveza, de realismo, pero ao mesmo tempo de humildade, porque como comentábamos antes, a humildade está tamén moi presente en este paso procesional. Por exemplo, nesta oración do Horto que estamos agora mesmo, dun autor descoñecido, pero situado na escola de Gregorio Fernández, do século XVII, se non me equivoco, non? Está considerado, fixeron estudios ca imaxe do Horto, de que é da escola de, sabe se é dele, pero sí que é da escola de Gregorio Fernández, que é o imaxineiro máis importante que houve en Galicia. A súa trayectoria foi toda en Castela, pero ele era de Sarrias. E os distintos estandartes das cofradías que teñen cada un deles, é importante tamén explicalo para os profanos. Que representan cada un destes estandartes? Cada un ten o seu símbolo. Por exemplo, este o do Nazareno dos de fora, a corona de espiñas, e no centro ve o corazón de Xesús, porque a imaxe primitiva da cofradía era o corazón de Xesús, que saldrá na procesión da noite. Entón eles, cando fixeron o estandarte e o símbolo da cofradía, colleron o corazón de Xesús. Cal é aí estamos precisamente vendo ese momento tamén moi... Esta imaxe máis antigua sale na procesión de hoxe. É máis antigo, que é o Cristo no Horto, é a imaxe máis antigua que sale na procesión de hoxe. O Señor no Horto das Oliveiras, que así tamén como lle chaman popularmente, non? Incorporaron o Ángel a final dos anos 60, cambiaron as andas, pero o que é parte do monte é o Cristo no Horto, é a imaxe máis antigua desta procesión, e xa cando a Terceira Orden tiña de moi antigo estipulado facían a procesión de Domingo de Ramos pola tarde, que era o Eceomo, o Xoves Santo facía a procesión co Horto, e o Viernes Santo o Encontro. Entón, xa sacaban a procesión antes de ter a cea xa. É moi interesante iso que comentas, porque este anxo a tamaño natural que agora estamos vendo, o que ti me decías antes, que un momento dado pues era miúdo, era máis pequeno, non? Sí, antigamente levaba un anxo pequeniño, e no 1900, creo recordar, 77 me parece que fora, non? No, é anterior. Había un dato equivocado de anos anteriores, pero ahora fixemos mirando nos papeles antigos da Hermandad, da Venerable Terceira, saleu no 1969 por primeira vez. E ainda se conserva ese anxo
o pequeniño de Sí, antes. sí, está na terceira hora. Sí, porque logo despois hai todo ese traballo durante todo o ano de conservar un pouco todas as figuras históricas, todo, bueno, aquilo necesario para a Semana Santa. Hai un traballo durante todo o ano de que este material non se deteriore, de manter ese museo en algunha medida que fai pervivir a Semana Santa durante todo o ano. Bueno, os del Cile ten un patrimonio incalculable. Claro, como comprenderás, 800 anos de historia prácticamente, un patrimonio que ten maxinería, ten outra imaxe do Ánxel no Horto en máis pequeniño, ten un patrimonio incalculable. Os estandartes, por exemplo, hoxe sacan os estandartes, tanto o que é propia da Orden Terceira, como da Virxen, como o estandarte do Eceomo, son unhas copias dos originales. Les dicen que os gardan para que, cando vier conto cun museo de Semana Santa, están en bon estado, pero para que non queren, como se queren que se deterioren, fixeron unhas réplicas que son os que van na procesión de hoxe. Pepe Veiga, presidente da Xunta de Cofradías, que en esta noite nos está ilustrando sobre algunhas das interioridades do traballo de se facer un pouco esa cara moitas veces oculta que si somos meramente espectadores se nos escapan dos pasos profesionais desta última cea que estamos vivindo dende aquí, dende Viveiro, e que ademais este ano a verdade é que, bueno, xunto a un tempo maravillosamente primaveral que vivimos prácticamente en toda Galicia, está contribuindo por fin a que ese esplendor provoque caras de satisfacción nos cofrades, porque a verdade é que os que xa levamos varios anos pasando por aquí por Viveiro en Semana Santa, sempre vemos moitas veces cando o tempo non axuda esas caras de angustia, esas caras de preocupación vaguas moitas veces, cando claro, evidentemente un paso non pode sair despois de semanas e semanas de traballo, de esforzo, que todo se luce ou se desluce nos 35 minutos que dura a procesión. Sí, claro, e si o ceo chove. É o traballo de todo o ano e ves que ao final non podes ter a recompensa de ver todo na calle, é verdad que é duro. Houve unha racha aí de varios anos que choveu prácticamente todos os anos. O ano pasado estuvo bon, nada máis que se suspendeu unha procesión. Este ano temos un tempo maravilloso, é verdad que axuda a que a xente se anime, porque... Pero tamén é verdad que eu teño estado aquí unha serie de anos con un tempo prácticamente de cans e resulta conmovedor ver como a xente acude igual a Viveiro, sí. En espera de que a procesión finalmente, nun momento que escampe, poda sair. Non digo que haya o mismo número de personas que, por exemplo, este ano, que temos prácticamente de praia, pero sí que siguen sendo milleiros e milleiros os visitantes que non porque faga mal tempo deixan de vir a Viveiro esperando sempre ese pequeno rayo de sol, esa rayola que permite nun momento determinado, bueno, a ver se sale finalmente a procesión. A xente acude a Viveiro igual, a xente que participa na procesión pode estar, como dices tú, un día de cans chovendo todo o día, que chega a hora de as 9 da noite, tiene que estar aí para formar, para levar a imaxe, todo o mundo acude a cita esperando que tú caixa unha raiola e poder salir. Tal vez un pouco todo isto pegado e unido a eso que comentábamos sempre, ¿no? Que é unha semana inmensamente popular, tan popular que a este Cristo se lle coñece polo Cristo da Columna. Sí, en Viveiro, se dicía antes, suelen ter outro nome, un nome secundario, este que é Flagelación de José Tena de 1908, ten un apodo a columna, como era un Cristo amarrado a columna, pois chamaron a columna, e non hai ningún levador que o leve que diga que leva a flagelación, levan a columna. Con esa iconografía sacada de San Mateo e de San Marcos, un exemplo moi representativo, ademais, desa devoción con que se vive esta Semana Santa. Este escultor valenciano, José de Tena, que fixo ademais esta flagelación, este Cristo da Columna no ano 1908, que representa perfectamente esa serenidade, ese momento de dor, pero ao mesmo tempo sin unha exageración, sin ter ese dramatismo exacerbado que moitas veces teñen estas mismas imaxes noutras Semanas Santas de España. Sí, hai moitas que son agora na época da hora fan as imaxes igual con moita máis sangre, moito máis na época que ten esta imaxe que ten un pouco máis de 100 anos, era un dices tú, ten ese dramatismo de que están recibindo azotes tal, pero non era como gusta agora de moita sangre, de moito daquela gustaba outro tipo de imaxinería que igual para salir á calle para tal é un pouco máis, non é tan sufrida como... Si, non ten o mellor esa vistosidade da foto inmediata que nos provoca unha reacción de segundos, pero sí que ten a emoción íntima do sufrimento, sobre todo no rostro reflexión sobre un sufrimento. A imaxe, na verdad, que tanto os que fixo Tena para Viveiro como esta flagelación, como é o Cristo yacente, máis o San Xoán,
todo o que fixo Tena son imaxes dunha categoría excepcional. Aí podemos verlo ademais nesas imaxes que nos ofrece o noso realizador. Dicían que anatómicamente que é perfecto. Non ves o que te dicía antes de toda esa sangre, como hai imaxes que son de miseria máis contemporánea, pero que anatómicamente son perfectas. Queda ademais demostrado que era unha das características ademais que tiñan os estudiosos de arte, valoraron sempre na figura de José de Tena, ese dominio que ten da perfección da anatomía humana e que queda perfectamente clara neste Cristo da columna, nesta flagelación, que tamén é unha das imaxes máis queridas e que máis emoción provocan dentro desta última cea. Sempre unha imaxe que golpea directamente o corazón tanto dos penitentes como simplemente dos curiosos. Tanto esta como a que vemos agora a continuación, que é o Ece Homo, o seu rostro con reflexa ese dolor, sí que a xente verlos na calle sí que lle dá un pouco de... Que tamén este Ece Homo non ia ser menos, ten un nome popular. Sí, o Cristo da Caña. Cristo da Caña. Eso é, sí. Este fixeron para sustituir, antigamente nesta procesión salía o Ece Homo dos franceses, que agora sale o Domingo de Ramos, que tamén salía, e nos finais dos anos 40 estaba moi deteriorado, encargaron este Ece Homo a José Rivas de Santiago. Posteriormente restauraron o Ece Homo dos franceses, pero siguen mantendo este nesta procesión. É unha imaxe relativamente nova, non? Sí, de 1150. Sí. E de Rivas, que deixou aquí unha cantidad de imaxes tremenda. Esta foi, creo recordar, a última que fixo para Santa Ibeiro, o ano que morreu, o ano anterior a morrer. Este Ece Homo, ademais, pois ten unha significación especial neste Xoves Santo, porque é a figura dese Cristo que, despois de ser azotado, despois de ser escupido polos soldados, leva esa túnica, leva unha caña, estamos aí vendo, ríense del, e sobre todo mira eso que falamos tantas veces, ese primeiro plano que nos ofrece esa expresividade inigualable, non? Sí. Xa veres como a diferencia da imaxe anterior, si xa ten un pouco máis de sangre, xa é dunha época posterior, e xa leva algo máis de sangre, e si que o rostro si que reflexa un dolor. Penso que ainda lle poñían, porque non hai moita imaxinería deste tipo de co manto, como le ver tapándolle o que os latigazos que debía ter na espalda, non? É unha talla, estamos vendo aí máis nese detalle moi delicada, incluso na roupa, que noutro tipo de tallas o mellor é algo que está menos cuidado, pero incluso como cae esa capa, como está todo perfectamente medido. Mira, por exemplo, a barba, o pelo, terriblemente expresiva esa imaxe. Claro, xa é a última época de Rivas, entonces Rivas era un... Claro, a experiencia cos anos foi collendo má soltura na talla, e verá que as últimas imaxes que del son moito máis expresivas, teñen moito mellor os remates tanto do pelo como dos mantos, e si que é unha imaxe espectacular. E ao mesmo tempo terriblemente clara a hora de narrar ese sufrimento de Cristo, mentres a cara de dor é irrepetible. E que resume perfectamente. Tu ves o paso do prendemento que saldrá a continuación, sí. A cara é a mesma, son idénticas, pero claro, reflexa aquí o dolor. En cambio, no prendemento que reflexa prácticamente o contrario, cando lle dá o bico Xudas, sendo o mesmo rostro, pero aquí sí que se reflexa completamente o dolor de Xesús. Tenemos ocasión de comprobalo porque cando remate esta procesión da última cea, inmediatamente despois tamén poderemos seguir nas pantallas da televisión pública, da televisión de todos os galegos, esa procesión igualmente espectacular. Ademais ten moitas novidades, porque a procesión do prendemento, bueno, logo xa falaremos dela, pero é unha procesión que nos últimos anos foi mudando bastante, foi incorporando novas tallas. Se vostedes a viron fai 5, 10, 12 anos, de verdade, quédense, porque hai cousas novas das últimas edicións e das últimas temporadas. Xa lles contaremos. Estamos vendo, por exemplo, pois tamén, bueno, outra imaxe característica, representativa absoluta desta última cea, a famosa Dolorosa do ano 1741, se non me equivoco, non? Sí, fixo ben os deberes, me parece. Sí, está ben, ves preparado. Vai diante o seu estandarte, e a continuación ven a visión dos Dores, que é a imaxe máis venerada aquí en Viveiro. Claro, por eso se preguntaba. Sí. Está coronada canónicamente desde o ano 2011, coronou o noso obispo, e se incluso apareceu en un documento antigo de 1700 e algo que xa nombraban daquela como a patroa de Viveiro. Sí. Entonces, é verdad que a imaxe da Semana Santa de Viveiro a que máis devoción ten, conjuntamente co Ece Homo da Misericordia, e sí que sale en varias procesións, sale o domingo, o Viernes de Dolores con outro ropaxe, e mañá veremos no encontro, e a xente que non sepa un pouco da Semana Santa na
son completamente diferentes. Cambio o rostro, cambiarlle a roupa, parece outra virxe completamente diferente. Durante o ano preside o retablo da terceira orden franciscana, se non me equivoco, non? Eso me comentaron tamén das cofradías. Tamén ten un calcume virxen do coitelo e a espada, non? Polo que me comentaban un día, así un pouco o alcume que lle teño escoitado a algún veciño a espada original si que lle roubaron cando foi sí, cando foron os franceses en 1809, o que é a espada original roubaron. Todos os anos me chama moitísimo a atención cando vexo esta dolorosa, esa impresionante túnica. Sí, é un manto que ahora traspasaron parte do que é os bordados, pero o manto original veu de Manila, donado por un benefactor da Orden Terceira, que se recordaba que chamaba Joaquín del Río. Ten este manto que é espectacular, ten outro que non desmerece a este, que é o que luce o día do seu patrón, que é o día de Verdes dos Dores, luce outro manto completamente diferente. Este sí que é espectacular, sí que veu de Filipinas, é espectacular. Depois ten unha cantidade de joyas, de sapos, impresionante. Teño entendido que además moitas destas joyas tamén proceden de donacións anónimas. Prácticamente todas, sí. Son todas donacións. É unha imaxe que sempre tivo en Viveiro moitísima de emoción, máis alá da propia Semana Santa, non hai unha tradición de facerlle devoción a esta virxe aquí en Viveiro. Já te dicía antes que Imaxe Mariana é a máis venerada de Viveiro. Depois está o Ecemo de Misericordia, que ten moita devoción, sobre todo nas xentes do mar e tal, pero a nivel de imaxes marianas é de máis devoción, é de máis tradición en Viveiro. Recordo unha conversa así con amigos e con veciños teus, así en días previos ao traballo desta Semana Santa, que me decían: mira, Monse, que é moi difícil ver alguén na capela da Terceira Orden que non este rezando ou agradecendo favores recibidos a esta virxe, que é unha constante. Sí, é visita diaria, sí. Despois na hora houve novena antes de Semana Santa, novena dos Dores, toda a semana anterior a Semana Santa, era un abarrote continuo todos os días na capela. Esta é unha das procesións máis queridas, máis populares. Todas teñen a súa singularidade, evidentemente, en Viveiro, pero a procesión da Última Cea, como comentábamos ao principio desta retransmisión con Pepe Veiga, pois é unha procesión inmensamente popular, onde figura eso que agora está tan de moda, esa palabra que se utiliza tanto por outros ámbitos, que é o mestizaxe, onde pasa todo o mundo por ela, donde, bueno, todo tipo de público se siente identificado. En definitiva, pois unha procesión que marca ese punto popular que desde sempre presumiu con razón Viveiro de ter a hora de celebrar e de compartir a súa Semana Santa. Sí, está claro. Se non fora por eso, polo apoio popular e pola participación popular, a Semana Santa non sería a mesma. Entón, eu penso que por diferencia de outros moitos sitios é ese, que todo o mundo participa da Semana Santa, todo o mundo entra a participar dela, é un pouco a identidade da nosa Semana Santa. Me chama moita atención eso que estás comentando ao longo desta visita que nos estás facendo aquí á cabina de retransmisión da Televisión de Galicia, da versatilidade destas imaxes que salen hoxe, que algunhas repiten mañán, que outras saen pasado, non? Esa versatilidade que está tan clara nestas imaxes que teñen distintas lecturas en unha procesión da que se trata. A Virxen hoxe vai co seu corpo rígido, mañá po encontro, por exemplo, cambia o corpo polo corpo primitivo, que é un corpo que é articulado, que entón ela vai con un manto negro e sigue ten mobilidade, que cando chora, cando se abraza con seu fillo no encontro, eso non ten nada que ver a imaxen de hoxe que a imaxen de mañá, sendo a mesma, non teñen nada que ver. Pepe, está rematando a procesión coa banda, poñendo esa contraportada musical. Bueno, de principio damos as gracias por estar aquí connosco, por achegarte aquí á cabina da Televisión de Galicia, axudarnos a comprender un poquinho máis esta procesión da Última Cea. Bueno, ainda que abandonas o posto de comentarista, sei que marches inmediatamente xa para esa procesión que ímos a ver de seguido, que é a procesión do prendemento, da que ti tamén eres moi devoto, como de todas as que teñen lugar aquí en Viveiro. Coincide que son o hermano maior do hermano do prendemento, entón ahora teño que ir un pouco a organizar a procesión, entón que me presidir, sei que sí, teño que marchar para los. Gracias por dedicarnos estos minutos. Señoras e señores, foi un
un placer. Non se marchen porque seguimos en Viveiro nestos tramos, metros finais da procesión da Última Cea, porque de seguido e de inmediato comenzamos xa a intentar contarlles a cara oculta, as interioridades e o sentimento desa procesión tamén terriblemente, inmensamente popular como é a procesión do prendemento. Ata agora mesmo.